gracias. Como te chamas? Hola, chamo Gabriela. Que pasou? Gustaríame facerche unha pregunta. Podo? Pois claro, dime. Alguna vez visitaches o colexio tipo Escolas? Non o visitei, pero gustaría. Pois, teño unha sorpresa para ti. Pero, gustache o teatro? Non é que me guste, é que encántame. Pois toma, estas son as entradas para a PDI do colexio tipo Escolas. Será o vindeiro 14 de xuño. Moitísimas grazas, pero gustaríame que me acompañaras. Queres? Sí, claro. Podo facerche unha pregunta? Sí. Ti non eres a reporteira que saliches onte en Telecoruña? Sí, coñécesme. Pois claro, eres unha gran reporteira nas Vegas. Pois moitas grazas. Vamos ao aeroporto. ¡Vamos! ¡Ven! ¡Llegamos ao aeroporto! Mira, ese é o noso avión. Sí, vamos a ver. Sí. ¡Vamos! ¡Ven! ¡Llegamos al avión! ¡Vamos! Veña, colle as maletas. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Ven! ¡Llegamos ao avión! Hola, buenos días. Que tal? Nos achades no viaxe? Pois claro. Bueno, pois agora a visitar o colexio de Pasco Aspeaño e a súa PDI. Vamos! Vamos! Vamos, Carla, vamos! Vamos, Carla! Aquí está o infantil, donde van a visitar moitas obras de teatro. Entre elas, Nimo no parque, As gallinitas e moitas máis. Agora vamos a filmarlas. Aquí hai moitos actores e actrices que teñen moitas ganas de que chegue a PDI